Bo día, cabaleiros, benvido ao noso canal de YouTube, a Galeguidade. Hoxe é un tema especial, do qual nos diferenciamos os galicianos do resto da población mundial. Por que aquí en Galicia utilizamos moito os alcumes? Vou explicar uns consellos, sobre todo moi importante, porque a veces pode afectar non solamente a ti, sino ao resto do teu futuro, os fillos dos teus fillos e os fillos dos fillos dos teus fillos. Entón, presta moita atención aos seguintes cortes. Para empezar, primeiro, por aquí carallo hai alcumes? Por moi sincero. Tú imagínate se te chamas Alberto Pérez Mosquera. Vives en tal población, en tal rúa, tes un DNI, entonces así sempre te vai localizar Facenda, meu. Entonces, como Montoro o ten máis difícil? Si tú te chamas, como a min, Pepe da Furoca, obviamente aí non te saben localizar. Entón Montoro está tolo. Entón isto é moi importante, sobre todo para evitar as invasións das multinacionais do Estado, sobre todo. Ben, para empezar, hai moitos tipos de alcumes. Os que máis triunfan, os de animais. O gato, o raposo, o lobo, o castrón, ese levase moito tamén, o moucho, sobre todo, esos son os que triunfan. Cando queres poñerle un, busca un animal que sabrás como se funciona de ben. Outros que se levan moito, os irónicos, que isto é moi da nosa terra. Por exemplo, a quen lle chamamos o guapo, lógicamente o feo do pueblo, de acordo? O santo, a aquel que o demo, de acordo? Había un, por exemplo, que chamaban a unha señora chamaban Doña Cousa, porque era así moi delicada. Non te me vayas, non te ofusques. O forruco, o lulú, o marquesito, son típicos aí que son así irónicos, non? E enténdese ben a cousa. Outros tamén que funcionan moito, os toponímicos, o americano. Eso normalmente se utilizaba para o único tipo que fala castelán. Paco da Fonte, por exemplo, un veciño noso, pues está claro, ven aí do sitio. Pepe da Furoca, por suposto, que fulano o Calcuta, ese tamén, porque se pasou por ali e chamaronlle o Sabelo, ese tipo de cousas tamén se levan moito, son moi funcionais. Hai outros máis, como os dos oficios, os reloxeiros, de acordo? Bueno, hai un que todavía non adivinei, o carallón, non sei se era oficio ou calificalo como máis ben, pois eso, dos máis ben irónicos, en fin, vamos a deixar e tal. Ora, con cuales hai que ter moito cuidado? Cando faz unha hallada, cando faz unha moi gorda, entonces xa se nota ante todo o pueblo e iso queda para toda a vida. Como fulanos que chaman Albertos os do berro, son xente que fala alto, entonces, Paco Pirolas, que era, por exemplo, este era o primeiro tipo que lle pegaron de fimosis aí no pueblo, claro, eso vais arrastrando, e cuidado como che toque ese toponimo. Benito Motobomba, guarallo, este, cuidado, na nosa parroquia, tiña unha vejiga, mexaba 7 metros o tipo, claro, aí quedou, logo bebeu prostatitis, en fin, máis unha cousa, pero tiña un músculo aí de pulsor, cuidado, vaya reflejo. Pero, entonces, como veces hai que ter moito perigo, porque, claro, imagínate que te quedas como algún, en Berín, Antonio os do Merda Seca, estos reales, os Tres Guerras, o abuelo foi a guerra, o fillo foi a guerra, o neto foi a guerra, era xente moi belicosa, hai que darlle os Tres Guerras, de acordo? Pepe Tres Dedos, era o fogueteiro, aí foi quedándolle pezas, de acordo? O Juan Seis Dedos, este era ao revés, tiña un dedo bigeminado, aí salíalle, era esos 6 dedos. Entón, bueno, claro, o carracho, o cuspe, o bosteiro, bueno, aí esas te caen. Como podes facer para... O meu consello, bótate pa diante. Que fixeches unha gorda, esa cheras, ves que xa empezan a chamar así no pueblo, fai outra todavía máis gorda, pero condiciona a ti, máis vale que te poñas o mote ti que cho poñan outros. Eso é un consello moi sabio e vamos agradecer moito o resto da tua vida e vancho agradecer os teus netos, imagínate. Pois nada, xente do mundo genital, pois acabouse o conto. Esta é a miña aportación hoxe en Galeguidade, tema dos alcumes. Aprendevestes que con este seguides do atraso. Espero que a próxima vez, pois nada, podamos seguir disfrutando. Podes facer comentarios, dalle aí a like aí para subir aquí en YouTube. E nada, vémonos no seguinte capítulo de Galeguidade.